O presidente da Xunta destacou tamén este mediodía o traballo dos profesionais da xestión sanitaria para día a día garantir unha sanidade pública galega innovadora e perdurable no tempo. Durante a inauguración do 21 Congreso Nacional de Hospitais e Xestión Sanitaria, Feijóo trasladou o agradecemento e recoñecemento sincero aos traballadores do Servizo Galego de Saúde polo seu traballo, dedicación e compromiso e por facelo en todas as frontes, calidade, axilidade, seguridade e legalidade ás 24 horas os 365 días ao ano. Non deixastes nunca de traballar pola mellora do sistema, dixo, subliñando que a celebración de actos como este congreso proban que a xestión sanitaria é unha responsabilidade sempre inacabada e sempre en permanente mellora, porque sempre hai novas patoloxías que atender, novas realidades sociais ás que facer fronte, técnicas e instrumentos que se van quedando atrás e xorden novas formas de organización. Ademais de aplicar mellores tratamentos, o responsable do goberno galego aseverou que innovar significa tamén que os pacientes se trasladen menos veces ao hospital, garantir que poidan trasladar dúbidas aos seus médicos sen necesidade de presenza física, mellor formación para o diagnóstico, mellores procesos asistenciais, melloras para os profesionais, máis información aos pacientes e significa tamén aforro económico, engadiu. Si se conoce la gestión sanitaria, el Sistema Nacional de Salud de nuestro país automáticamente se valora. Por eso el primer mensaje que me gustaría que escuchasen es el agradecimiento por su profesión, por su trabajo, por su dedicación y por su compromiso. Y con conocimiento de causa les digo que ustedes tienen que trabajar en todos los frentes. Tienen que trabajar en el frente de la calidad, en el frente de la agilidad, en el frente de la seguridad, en el frente de la legalidad y además tener éxito en cada una de sus decisiones y en cada uno de sus actos. Y además están obligados a hacerlo 24 horas, 365 días al año. Por eso, lo primero que creo que ustedes merecen es nuestro reconocimiento sincero. Ao longo da súa intervención, Feijóo incidiu na importancia do traballo conxunto das administracións e profesionais para elaborar un amplo informe sobre as solucións que require a sanidade pública, dixo, incidindo en que a mellora do sistema sanitario público exixe a mellora do seu financiamento.